Moi bo día a todas e a todos, benvidas, benvidos a este acto de entrega das insignias Fonseca da Universidade, aquelas persoas que durante o curso 23-24 cumpriron máis de 30 anos de dedicación á universidade. É un placer, pois, poder reunilos a todos e a todas aquí neste acto para nunha que ven sendo xa casi tradición de fin de ano, pois poder celebrar este acto e entregarlles esta insignia que quere ser o recoñecemento da universidade a eses longos anos de dedicación á universidade e, ademais, que o papel que representaron e representan en todo o que foi a universidade e o que cambiou a nosa universidade nestes últimos 30 anos. Ben, para o desenvolvemento do acto, en primeiro lugar, a secretaria xeral vai dar lectura á resolución pola que se conceden as insignias Fonseca, logo iremos facendo os chamamentos por orden alfabética, pediremosles que se vayan achegando aquí á mesa, entregaremosles o diploma e a insignia. A continuación, haberá unha intervención de dous representantes das persoas hoxe distinguidas, unha do PT Xas, Mabela Casal Reyes, e en representación do PDI falará Luís Quintela Arias. E pecharemos cunhas palabras do reitor. Acompáñannos tamén o cuarteto da Orquesta da Universidade. Están connosco no violín Alejandro González Lorenzo, tamén no violín Gonzalo López Souto, na viola Iria Fernández Fernández, e poñeralle voz a nosa soprano Alicia Gómez Veiga. Sin máis, pois empezamos co protocolo previsto e vai a dar a lectura a secretaria xeral a resolución pola que se conceden as insignias Fonseca da USC. Resolución reitoral do 2 de decembro de 2024 pola que se concede a insignia Fonseca da Universidade de Santiago de Compostela. O Regulamento de Honras e Distincións da Universidade de Santiago de Compostela, aprobado polo Consello de Goberno o día 14 de marzo de 2008, establece a insignia Fonseca como distinción desta universidade ás traballadoras e traballadores que teñen prestado servizos á institución universitaria durante máis de 30 anos en dedicación exclusiva ou por tempo equivalente a ela e non foran sancionados por incumplimento nas súas obrigas profesionais. Segundo o citado regulamento, a concesión da insignia Fonseca corresponderálle ao reitor, quen deberá informar ao Consello de Goberno e a imposición terá lugar nun acto público presidido polo reitor ou reitora, do que se deixará constancia polo secretario ou secretaria xeral no libro rexistro da insignia Fonseca da Universidade. Por todo o anterior, ao abeiro do artigo 9 do citado regulamento, resolvo: primeiro, conceder a insignia Fonseca ás traballadoras e aos traballadores que no curso académico 2023-2024 reuniron as condicións que se especifican no artigo 8 do Regulamento de Honras e Distincións da Universidade de Santiago de Compostela. A relación de persoas que cumplen estes requisitos figura como anexo a esta resolución. Segundo, fixar a celebración do acto de imposición da referida insignia Fonseca para o día 20 de decembro de 2024 no Salón Nobre do Pazo de Fonseca. Terceiro, ordenar a inscrición destas honras no libro rexistro da insignia Fonseca. Santiago de Compostela, o reitor Antonio López Díaz. Advertida unha omisión no anexo, procedeuse por resolución reitoral do 18 de 12 de 2024 a incorporar a unha persoa que se omitira na relación de persoas que se recollen en dito anexo. E a continuación paso a facer o chamamento correspondente para empezar co acto de entrega das insignias. Ángel Eugenio Abuín González. Inés Amboaje García.
José Arosa Salgado. María Amparo Azurmendi Rodríguez. José Luis Barral Camba. María Beatriz Barral Montaña. María Jesús Bad Vicente. Josefina Busto Blanco. Gabriel Carreira Leis. María Isabel Casal Reyes. Juan Brujeiras Martínez. José Ángel Díaz Pérez. Ana María Domínguez Gijirel. Francisco Xosé Duber García. Juan Carlos Estevez Cabanas. Leopoldo Fariña Pintos. Elías José Feixó Torres. Anselmo Tomás Fernández Pena. Luisa Ferreiro Couselo. María del Carmen Ferreiro Ferreiro. José Luis Ferrín González. Fermín Galindo Arranz. María Esther García Fernández. María Celsa García Picolea Tanes. Faustino Gómez Rodríguez.
José González Parga. Rosa Ana Guerra Pestonit. Javier Gutiérrez Carou. María Esther Herbés Sayar. María Lina Iglesias Forneiro. María Elena Labisbal Viqueira. Celina López Valdés. María de los Milagros Lueiro Villaverde. Alberto Martínez Peleta. María del Carmen Martí Fernández. Lorenzo David Martínez Martín. Rosendo Millán Lence. Víctor Millet Reda. María Mercedes Millones Conde. Juan Roberto Montero Pazos. María del Carmen Moreira Figueiras. María Teresa Moure Pereiro. Juan Andrés Muras González. Antonia Nieto Alonso. María Lourdes Noya Ferreiro. José Manuel Núñez Seijas. Eduardo Olveira Gallardo. María del Carmen Otero Fernández. José Manuel Outeiriño Gallego. Manuel Alfonso Pardo Quiroga. Ana María Paz Torres.
Pablo Pérez Ares. Mónica Carmen Pérez Suárez. Verónica Piñeiro Gómez. Luis Ángel Quintela Arias. Jesús Rico Picón. Guillermo Riesco Muñoz. María de los Ángeles Rivas Barros. Eugenio Rivas Sánchez. Enrique Roca Bordello. Mauro Lucio Rodríguez Casal. Albina Román Castro. Carlos Ruiz Miguel. Elisa Salgado González. Álvaro Salteiro Leis. Germán Santamarina Pernas. María Lourdes Sesto Gontán. María del Carmen Soenga Seoane. María Jesús Taboada Iglesias. Carolina Tinajero Vacas. Alejandro José Tobar Quintanar.
Ángela Juana Torres Iglesias. Manuel Luis Torres Lavandeira. María del Carmen Torres Maroño. María del Carmen Tubío Fernández. Margarita Vilas Cruz. Y Julio Ignacio Iglesias Redondo. Reciben a insignia tamén outras persoas que non están hoxe aquí, que excusaron a ausencia neste acto. Vou dar lectura aos seus nomes. José Ramón Basante Barbazán, Miguel Blanco Álvarez, Bernardo Calviño Iglesias, Rosa María Campos González, María Jesús Castro Landeira, Cecilia Criado Boado, María Victoria Coutrín Torres, María Teresa Expósito González, María del Carmen Fernández Arza, Ada Fernández Fernández, Isabel Fernández Iglesias, Loreto Ferreiro Garce, Raquel Fidalgo Gregorio, Esther Filgueira López, Emilio Filgueira Pouso, María de los Ángeles Fresco Álvarez, María Sagrario García Martín, Juan Carlos Iglesias García, Luis Miguel Jiménez García, María Ángeles López Agüera, Juan José López Rivera, María Lourdes Mirón Redondo, María del Carmen Montes Prado, Mercedes Neira Díaz, María José Novoa Pérez, María Consuelo Noya Sabel, María del Carmen Pazo Regueiro, Saulo Priegue Araujo, Pablo Rey López, Rosa María Rey Tiago, María Isabel Rial Otero, María del Carmen Ríos López, María de los Ángeles Rodríguez Cobos, Luciano Alfredo Romero Mosconi, María Dolores Sabaté Planes, Francisco Santiago González, María José Subiela Pérez, María Teresa Teijeiro Rodríguez, Rosa María Trasorras Vargueiras, María Ángeles Valdés Blanco, Rafael Varela Manzano, Miguel Ernesto Vázquez Méndez, e tamén María Rosa Mosquera Losada, que estaba previsto que chegara, pero non deu chegado en tempo, e, polo tanto, como as demais persoas, se lles fará chegar a insignia. Moitas gracias. Imos escoitar unha primeira peza musical.
Moitas grazas, como sempre, aos integrantes da nosa orquesta da Universidade, máis aínda no día de hoxe, porque lles exiximos ter casi programa doble a algúns deles, porque hoxe ás 8 terá lugar o concerto da orquesta con motivo do Nadal na igrexa da Universidade, pero aínda así fixeron o esforzo de estar tamén aquí connosco poñéndolle música a este acto. Moitísimas grazas. Parabéns. Ben, vai tomar agora a palabra en representación das persoas que foron distinguidas con esta insignia Fonseca, en representación do persoal técnico de xestión e administración de servicios, María Isabel Casal Reyes. Bos días, grazas, rector. E bos días a todos os membros da comunidade universitaria e tamén un saúdo especial ás familias e ás amizades que queren compartir con nós todo este recoñecemento. Eu quería agradecerlle en primer lugar ao reitor o convite para falar en nome do persoal técnico de xestión, administración e servizos. Evidentemente é unha honra, reitor, pero tamén unha responsabilidade. Agardo ser quen de representarvos e, aínda que é inevitable que ao longo da miña intervención se crucen as miñas experiencias persoais, no meu ánimo e na miña intención está poder transmitirvos de alguna maneira aqueles sentimentos e vivenzas nos que vos poidan de recoñecer. E imos comezar polo principio. O 17 de xaneiro de 1994 traspasei o limiar deste colexio de Fonseca por primeira vez como traballadora da Biblioteca Xeral. Con anterioridade xa utilizara a súa sala de lectura e a hemeroteca, cando era estudante de filoloxía e preparaba as oposicións, facendo a primeira hora da mañá colas parecidas ás que anos máis tarde na Biblioteca Concepción Arenal, a nosa Conchi, xerarían titulares nos xornais e en certas redes sociais de xeito recorrente cando se acercan os períodos de exames. Daquela, cando eu me achegaba a Fonseca buscando un posto de lectura a poder ser individual, non causaba tanto asombro que a cola bordease todo o claustro para saír ordeadamente pola Rúa do Franco, chegando casi ao enreixado do xardín. Pero volvendo a ese 17 de xaneiro de 1994, antes de entrar en Fonseca, tiven que pasar pola Casa da Balconada para tomar posesión como funcionaria. Atendeume a inesquecible Xose, que me dixo unha vez que rematamos co papelame. E agora, moi despaciño, vai camiñando para a biblioteca no Pazo de Fonseca. Debinlle de provocar certa ternura, porque é o certo que eu daquela tiña moita cara de nena e quizá pensou que era unha mágoa que, sendo tan noviña, empezara a traballar. E a verdade é que non lle fixen caso ningún, porque coa mesma, unha vez asinado todo, botei case que a correr cara a biblioteca cunha mestura curiosa de nervios e de entusiasmo juvenil. Anécdotas aparte, desde entón, continúo a traspasar ese limiar todos os días. Levo, polo tanto, 30 anos na biblioteca universitaria, asumindo neste tempo distintas responsabilidades ata chegar á dirección do servizo no ano 2008. Un traballo apaixonante, nada aburrido, por certo, aínda que hai días nos que preferiría que fose algo menos trepidante. Seguramente, todas e todos os que estamos aquí non somos ás veces moi conscientes do paso do tempo. Mesmo é probable que nos sintamos internamente igual que hai 30 anos. Externamente xa é outro cantar, senón que llo pregunten aos nosos espellos. E quizá aínda mantemos o entusiasmo xuvenil que antes mencionaba, que o día a día, teimudo e hostil, ás veces, vai afogando, aínda que nos resistamos. Quizás agora somos algo máis rabudos e rabudas, eu sí, xa o poño por diante, pero tendo a pensar que a Mabela, que entrou a traballar nesta casa, mantén intacto o seu compromiso coa universidade. Intenta desenvolver o traballo con rigor e tamén con humildade, porque unha cousa que si che aprendo o paso do tempo é que te equivocas. Que te equivocas non unha, senón moitas veces. E non hai nada máis sabio que recoñecer eses erros e aprender deles, porque son extraordinarios mestres. Nestes anos non todo é cor de rosa, evidentemente. Todas e todos pasamos por momentos menos afortunados. A vida é así. Precisamente o que nos rodea contribúe a moldear a nosa personalidade, o noso carácter e tamén inflúe no noso desempeño profesional. Ás veces nos sentimos incomprendidas, atafegados, sós e soas.
Ás veces non é fácil soportar eses momentos, mesmo pasar páxinas sin deixar que nos afecte demasiado. Por iso, cando un día chega a carta na que o reitor te felicita porque vas recibir un recoñecemento aos teus anos de dedicación e traballo nesta casa, botas a vista atrás e decátaste de golpe de que, efectivamente, xa levas 30 anos aquí e esforzaste por ser obxectiva e por na balanza o peso acaído de cada lembranza. Tal vez o mérito para recibir a insignia sexa a nosa capacidade de resistencia ante circunstancias adversas, perdas e crisis de diferente calado. Mais quen me coñece mellor sabe que non me gusta recrearme demasiado no negativo e espero, compañeiras e compañeiros, que vos tampouco fagades. Eu, parafraseando con todo o respeto do mundo a Mario Benedetti, quero defender a alegría. Quero defender a alegría como unha trincheira, defendela da rutina, das ausencias transitorias e das definitivas, defendela da melancolía e da retórica, defender a alegría como principio, como unha certeza e como un dereito. Ao longo destes 30 anos, as persoas que estamos aquí vimos cambiar a USC, porque a sociedade na que estamos inseridas tamén foi mudando. E pasamos dun mundo fundamentalmente en papel a outro onde a digitalización chegou a todos os extremos das nosas vidas, e a universidade non é unha excepción. E isto só é un exemplo dos múltiples cambios que enfrontamos e que amosan tamén a nosa capacidade de adaptación e de resiliencia. Por non falar, como muller, dos avances evidentes en materia de igualdade, pero aínda restan teitos de cristal cos que rachar. E así, do mesmo xeito que ao longo destes 30 anos vimos pasar por San Xerome a 6 reitores, como aínda nos quedan anos de servicio público, espero que podamos ver algún día unha muller alcanzando a máxima responsabilidade na USC. En calquera caso, todos e todas nós, servidores e servidores públicos, exerceremos o noso traballo con honestidade e con sentido da lealdade institucional. E esa lealdade institucional non implica ser cortesáns e aduladores, implica asumir o noso traballo con rigor, con sentido crítico e constructivo, sen caer na autocomplacencia. Porque todas e todos nós somos USC, como persoal docente investigador, como estudantado. Todas e todos nós construímos cada día a Universidade de Santiago de Compostela. Polo tanto, eu quixera pedirvos, compañeiras e compañeiros, que non esquezamos ese sentido de pertenza, que o coidemos e que sexamos quen de traspasárllelo aos que están chegando e as que virán. Porque a construcción diaria dunha USC que promova a igualdade real entre mulleres e homes, que asume os principios de liberdade, xustiza, pluralismo, sustentabilidade e compromiso ético como inspiradores da vida universitaria, tamén depende de todos e todas nós, desde a biblioteca, o servicio de residencias, as conserxarías, os asuntos económicos, o apoio administrativo nas facultades e departamentos, a área de I+D+I, as actividades culturais, a RIAIDT, a Oficina de Información Universitaria, xestión académica, xestión administrativa, formación, planificación e xestión de persoal, área TIC, asesoría xurídica, xerencia, secretaría xeral, oficina de rexistro ou servicio médico. E disculpádeme se non fun quen de recoller a todos e todas os que hoxe recibimos as insignias. Eu quixera pedirvos que traballemos con determinación e non nos resignemos, non nos acomodemos e, sobre todo, favorezamos a incorporación a quen veña, convertámonos nos seus referentes. Temos a fortuna, e así o creo de verdade, de traballar nun lugar excepcional, así que non callamos no derrotismo de todos somos iguais, porque non é verdade. Sexamos cada un de nós, cada unha de nós, os que decidamos o que queremos ser como traballadores e traballadoras desta casa, e non aceptemos sanbenitos nin etiquetas. Aínda que sone atópico, vivimos nunha contorna cambiante. Os máis optimistas dirían que inzada de desafíos. O que está claro é que o chan non deixa de moverse baixo os nosos pés, pero lembremos onde traballamos e defendamos con firmeza o valor dunha universidade pública, porque contra o que algúns podan pensar, non todo está gañado. Son estes tempos complicados, de vaivéns constantes, de incertezas, de sobreabundancia de información, de sobreexposición a ela, época de fake news e de manipulacións interesadas de imaxes e relatos. E fronte a esa abundancia de información, sufrimos de escaseza de tempo para buscar e atopar a precisa. A máis a caída, porque a facilidade no acceso parece estar sustituindo a calidade como criterio na selección da información. E eu considero-me afortunada porque traballo nun servicio
a Biblioteca Universitaria, que quere contribuir a separar o gran da palla nas fontes de información, para que calquera de nós poda atopar evidencias, para que calquera de nós poda buscar a verdade e desmontar loiadas e falacias, para que calquera de nós poda construir o seu traballo académico dende a base dunha información de calidade que devolverá á sociedade en forma de coñecemento. Fonseca é, desde o 17 de xaneiro de 1994, a miña casa, e o meu traballo permitiume crecer como persoa e como profesional. Permitiume descubrir a complexidade da universidade unha vez pasada a etapa de estudiante. E todos os días entro por esa porta pensando que me vou atopar hoxe, ou, dito dunha maneira máis elegante, que vou aprender hoxe. Non perdamos, compañeiras e compañeiros, a curiosidade por aprender e por superar os límites invisibles do noso traballo. Os bordes son cada vez máis difusos e só dende unha óptica global e comprensiva lle daremos utilidade e sentido aos nosos traballos. Non somos illas. Non creo nesas fronteiras invisibles que xeran compartimentos estancos na comunidade universitaria. Reza un proverbio africano: se queres chegar rápido, camiña só. Se queres chegar lonxe, faino acompañado. E deste xeito quero facelo eu, chegar lonxe na compaña da comunidade universitaria a que pertenzo, diversa e plural como a sociedade na que vivo. Quixera, antes de acabar, dedicar un recoñecemento a todos os membros da comunidade universitaria que nos suxeitaron e nos suxeitan, que nos dan apoio, que nos forman e nos impulsan a desenvolver o noso traballo con responsabilidade e compromiso. E unha lembranza garimosa ás persoas que xa non están. Algúnas das que sí estamos hoxe aquí somos amigas desde hai 30 anos. E aínda que nos pareza que foi onte, o certo é que hoxe, ademais de agradecer este recoñecemento, podemos e debemos celebrar a amizade, unha insignia invisible que levamos xa prendida nos nosos corazóns. E, por suposto, o máis grande dos agradecementos para as nosas familias, para os nosos pais, nais, irmáns, parellas, fillos e fillas. Todos eles soportaron as nosas ausencias ou o mal humor despois dun pésimo día no traballo. Foron o noso porto seguro onde atracar cando viñan maldadas. Pero tamén, así o espero, as nosas familias comprenderon o noso compromiso na construcción dunha universidade mellor. Non por evidente, hai que deixar de dicilo. Sen vos, non sería posible estar hoxe aquí. Grazas pola vosa paciencia e bo Nadal. Moitísimas grazas, Mabela. Sabía que escollía ben. Ten agora a palabra en representación do PDI, profesor Luís Quintela Arias. Buenos días, señor rector, autoridades, compañeros y compañeras. En principio, yo no pensaba estar aquí hoy por la mañana porque yo tenía otro compromiso, pero en mi casa, como resulta que mi pareja también trabaja en la universidad, me convenció para que estuviera hoy aquí y al final pues acepté estar en este acto, de los últimos probablemente, y cuál es mi sorpresa cuando unos días después el señor rector me llama y me propone participar de forma más activa en este acto. En primer lugar, intenté librarme del compromiso, pero luego al final acepté y la verdad es que agradezco la invitación. Me honra estar aquí y poder representar al PDI y aparte me ha servido también para hacer un repaso de lo que han sido estos 30 años de docencia y lo que hemos cambiado en la docencia en estos años. Yo entré en esta universidad en el año 84, la primera promoción de veterinaria,
Y como todos nosotros, pues empecé mi labor docente en el 94. En aquel momento, la verdad es que la docencia no difería mucho de la que me habían dado a mí. Era la típica clase magistral, apoyados con un retroproyector, la tecnología de la época, si acaso pues algunas diapositivas, pero realmente no había cambiado gran cosa. Sin embargo, en los 30 años que fueron después, sí que han cambiado mucho las cosas. Y me gustaría hacer referencia pues, a algunos desafíos a los que hemos tenido que adaptarnos y que hemos tenido que sufrir en algunos casos durante estos 30 años. El primero que me gustaría resaltar es Bolonia. En octubre del año 2007, el Gobierno español aprobó un Real Decreto en el que se dejaba asentado el proceso de Bolonia, un plan con el que España ingresaría en el espacio europeo de educación superior y lograría modernizar su sistema de educación superior. De repente empezamos a hablar de competencias, de nuevos métodos pedagógicos, de que había que involucrar a los estudiantes y fomentar el trabajo fuera de las aulas y muchas más cosas. Todo esto era Bolonia. Yo creo que nos engañaron. En tema de movilidad, que nos decían que íbamos a poder movernos, nuestros estudiantes iban a poder moverse sin ningún problema por todas partes, nosotros, por lo menos en nuestra facultad, existen incluso facultades de España a las que es imposible hacer intercambios porque los planes de estudio son totalmente diferentes. En cuanto a la metodología docente, estaría muy bien. La verdad es que la universidad se esfuerza mucho en proporcionarnos formación de nuevas metodologías docentes, estamos haciendo cursos continuamente, pero el problema es que no había medios, porque Bolonia requiere grupos pequeños y nosotros no tenemos grupos pequeños, ni somos suficientes para hacer grupos pequeños. Aparte, en el 2008 sufrimos una crisis económica importante que se prolongó durante bastantes años, con lo cual todavía fuimos a peor. Y cuando ya nos estábamos recuperando, viene el COVID, la pandemia. Volvimos otra vez hacia atrás, evolucionamos en algunos aspectos, pero volvimos atrás en otros aspectos. Fue difícil adaptarnos. Probablemente hoy sí que estaríamos más preparados para implementar el Plan Bolonia en nuestras universidades. En aquel momento lo hicimos lo mejor que pudimos. Otro desafío importante que hemos tenido durante estos 30 años es el tecnológico. En el 1994, cuando nosotros entrábamos como profesores en esta universidad, despegó Internet tal como la conocemos hoy en día, aunque antiguamente, antes de eso, ya existía una Internet dentro de las universidades, que algunos recordaréis que era la red Tiris. Sin embargo, Internet, tal como es hoy en día y la que tenemos nosotros en nuestros hogares, empezó en 1994. En 1995 se generalizó el uso del teléfono móvil. En ese momento realmente no nos afectó mucho en la docencia, más allá de que en algún momento, cuando estábamos en clase, pues sonaba algún teléfono y, bueno, pues teníamos que aguantarlo. Pero en un futuro sí que interfiere y que sí que interviene en nuestra docencia. En el 2004 ya un tercio de los hogares tenía Internet en su casa. Unos años después, a finales de la década de los 2000, aparecen los primeros smartphones. Y a lo largo de todo este tiempo, paralelo, entre el 2004 y el 2010, aparecen las redes sociales que hoy conocemos muy bien, Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram y un poco más tarde, en el 2016, el TikTok, que últimamente se habla mucho de él en las noticias. Todo esto pasó en un breve espacio de tiempo y cambió nuestra forma de trabajar e interactuar con los alumnos, y tuvimos que adaptarnos teniendo en cuenta que, como dicen mis hijas, nosotros, los de la generación X, somos analógicos. Actualmente seguimos mejorando, seguimos adaptándonos, estamos utilizando simuladores, estamos utilizando realidad virtual incluso en la docencia y últimamente, ya en este último año, nos vemos muy preocupados por lo que es la inteligencia artificial, cómo afectará eso a la docencia, cómo podemos utilizarla, cómo nos van a engañar los alumnos con la inteligencia artificial, es algo que nos tiene bastante preocupados. Y esto enlaza con el siguiente desafío, los alumnos. Los alumnos han cambiado a lo largo de todos estos 30 años. Los que teníamos al principio no tienen nada que ver con los que tenemos ahora.
Nuestros primeros alumnos pertenecían a nuestra misma generación y, por lo tanto, no nos costaba entender cómo pensaban y cómo llegar a ellos. Por eso duró poco. Vinieron los millennials, que son los que nacieron ya en el principio de la era digital, pero los realmente nativos digitales son los que tenemos ahora, los centennials. Estos alumnos que tenemos ahora han desarrollado habilidades tecnológicas desde una edad temprana y tienen una mentalidad muy global. Estos alumnos ya no piensan como nosotros y no superan en el uso de las tecnologías. En el 94, cuando empezamos, la principal fuente de información para un alumno era el profesor, porque nosotros nos habíamos preocupado de preparar las clases consultando libros y consultando artículos que pedíamos, si os recordáis, a través de correo postal a sus autores y si tenían a bien nos los enviaban. Por lo tanto, merecía la pena ir a clase. La clase magistral merecía la pena porque nadie sabía más que el profesor. Sin embargo, hoy la información está disponible a un golpe de ratón o directamente en el smartphone, para quien la necesite, actualizada y en exceso, además. Cualquiera puede tener, además, un canal de YouTube o directamente un Instagram o un TikTok y convertirse en profesor. A día de hoy, la clase magistral ya no los atrae como los atraía. Alguno igual no está muy de acuerdo conmigo, pero puede que el futuro de la docencia esté en convertirse en influencer. Seguro que alguna vez habéis pensado también o comentado con vuestros compañeros que los alumnos de ahora son peores que los de antes. En realidad no son peores, son diferentes. El problema es que nosotros igual seguimos siendo los mismos. Y termino con una frase de un psicólogo, Carl Gustav, para reflexionar sobre este tema. Si existiera algo que quisiéramos cambiar en los chicos, en primer lugar deberíamos examinarlo y observar si no es algo que podría ser mejor cambiar en nosotros mismos. Muchas gracias. Moitas gracias, Luís. Imos facer entrega da insignia a profesora Rosa Mosquera, que por circunstancias non puido chegar no momento que tiñamos previsto o chamamento. Imos escoitar tamén outra peza musical.
Ben, toca ir pechando este acto de entrega das insignias Fonseca a xente, profesoras, membros do personal técnico de Administración, Xestión e Servizos, que cumpriron 30 anos de servizo á Universidade ao longo deste curso 23-24. Eu agradezo a presencia dos membros do equipo de goberno que nos acompañan. Por suposto, agradezo moito que decidírades as persoas distinguidas con esta insignia acompañar e estar presentes neste acto. Algúns non puideron e se así non lo fixeron saber e se disculparon, pero grazas por facer un oco e estar connosco. Agradezo tamén a presenza do reitor Viaño que nos acompaña, do valedor da comunidade universitaria, delegadas e delegados do reitor, decanas e decanos, directoras e directores de departamento, representantes do Consello Estudantado que tamén están connosco, membros de distintos servizos da propia comunidade universitaria e tamén un saúdo especial para os familiares, amigos das persoas hoxe distinguidas que queren estar hoxe aquí tamén acompañando neste acto, que é un acto, eu penso que ten moito sentimento, é un acto humilde no seu contido, pero sí que quere representar o recoñecemento da institución a estas persoas que acreditan unha dilatada traxectoria de servicio á universidade. É casi toda unha vida laboral dedicada á universidade. Entregamos, pois, nun xesto simbólico, esta insignia Fonseca, e estamos no Pazo de Fonseca, e a insignia, pois, recolle unha parte do escudo de Fonseca, o escudo de Fonseca que aparece definido como sobre un campo de ouro 5 estrelas de gules, pois a insignia recolle unha desas estrelas, enmarcada, ademais, nun rosetón dentado que é o que pecha a portada de entrada a este Palacio de Fonseca pola rúa que dá ao Franco. Pois ben, esa é a simboloxía do que hoxe entregamos e o que quere representar, pois, é iso, precisamente, pois, a institución que recoñece esa dedicación reiterada de 30 anos de servizo e de bo servizo á comunidade universitaria nas distintas responsabilidades que cada quen tuvo que asumir ao longo desa traxectoria. Son, neste caso, 119 persoas. Aquí hoxe entregáronse 78 presencialmente, pero as outras que xa se enumeraron e las faremos chegar, que cumplían este requisito de acreditar 30 anos de servicio neste curso. Podemos dicir, por lo tanto, que a universidade é unha institución que atesora moita experiencia. Moita experiencia acreditada pola longa traxectoria das persoas que nos toca ir servindo nelas. Pero tamén, decía Mabela Casal, eu estou convencido que é unha boa institución, por moitos motivos, pero entre outros porque as persoas que hoxe aquí acreditan eses 30 anos e que hoxe recollen estas insignias que o acreditan, demostran unha apariencia magnífica, unha vitalidade espectacular, e ninguén diría que levan 30 anos de traxectoria profesional, nin na universidade, nin ningún outro sitio. Eu estou seguro que a institución tamén pon algo para que, por esas boas circunstancias, pois todos nos sintamos así de satisfeitos, de ilusionados, e ademais nos dea ese certo bon vivir que nos permite conservarnos así de ben. Parabéns polos 30 anos, grazas polos 30 anos de servicio e, sobre todo, pois, moito ánimo para o futuro, para seguir disfrutando desta vitalidade que trasladades e que transmitides coa vosa presencia. Eu penso que estamos falando de 30 anos, como mínimo, todos vostedes estades, todos vós estades aquí dende o ano 93, dende o curso 93-94. Digo como mínimo porque pode haber alguén que acumulou algunha ou interrompiu o seu servicio durante algún tempo por algún motivo. E, bueno, pois é algo que reitero cada ano neste acto de entrega das insignias, pero é verdade, é un período destes 30 anos, eu penso que é o período de maior transformación que sufriu a universidade
ao longo de toda a súa historia. Claro, non vivimos de primeira man algúns momentos anteriores, pero así por intuición me parece que a universidade ten cambiado máis nestes últimos 30 anos no que o mellor tiña cambiado nos 5 séculos anteriores. Para empezar, un cambio, fostes, os que estades aquí recibindo esta distinción, fostes casi protagonistas desde o primeiro día dunha nova andaina da universidade, que é pasar de ser a única universidade de Galicia a ser unha das 3 universidades de Galicia. Eso se producira na lei do 89, inicio do ano 90, e a todos vos tocou prácticamente lidiar desde o primeiro momento con esa nova realidade, un cambio sustancial de ter unha única universidade, un sistema universitario composto por 3 universidades, e iso tuvo incidencia tamén no desenvolvemento e no desempeño da nosa universidade, pero xa se falou aquí e eu non vou a insistir moito máis neso. O cambio tecnolóxico, todos recordamos que nos primeiros anos do 90 se empezaron a furar todos os despachos das nosas facultades, dos nosos espazos de traballo, empezaron a furar os despachos e poñer canaletas, e non sabíamos moi ben para que era. Eu, que tamén me tocou vivilo, preguntaba isto para que. Non, van a poñer uns cables e van a conectar os ordenadores, que non había moitos naquele momento aínda. Era o famoso PECUS, Plan Estratégico de Comunicacións da Universidade de Santiago de Compostela, que tiña como obxectivo introducir esa outra das grandes novedades e transformacións que nos afectaron a todos. Falouse de igualdade. Evidentemente, cambiamos moito nestes 30 anos no que é, digamos, presencia da muller na universidade, no que é ir aproximándose aos estándares de igualdade efectiva de mulleres e homes na universidade. Aínda non rematou o proceso, aínda temos que seguir avanzando. Falouse aquí, aínda non houve ningunha muller reitora. Eu comprométome a non retrasar eso máis alá dun ano e 2 meses, que é o que me resta a min de mandato. E falouse tamén e podemos falar tamén de que unha universidade que tratou de aprofundar no seu carácter de universidade galega e comprometida co seu entorno, coa súa sociedade, coa súa cultura, coa súa lingua. Estos tamén foron cambios sustanciales que se levan producindo nestes últimos 30 anos. Non facía tanto que en aquel discurso de Fernández del Riego do ano 33 se demandaba que a universidade tiña que ser unha universidade galega. Era unha universidade, se dicía, nacional asentada en Galicia, pero o que faltaba era que fose unha universidade galega. Nestes 30 anos eu penso que se camiñou moito nesa dirección. E poderíamos seguir falando de transformacións, de cambios. Foi un período, eu penso que espectacular, xa se falou, todo o que ten que ver coa organización das actividades, desde a docencia, os cambios que se tenen feito na investigación, todo eso transformou profundamente o noso papel. O que non me atrevo moito é a mirar para o futuro, porque efectivamente quedamos por diante retos moi relevantes. O que eu sempre digo é que os que estamos neste período xeracional, nesta idade, non sei se somos a mellor xeración para imaginar o que vai ser o futuro da universidade dentro de 20 ou 30 anos. A mí me parece que non, que nos costa hasta imaginar o que pode cambiar eso, porque a mí me parece que non van a cambiar só as formas de facer, senón que eu estou convencido que vai a cambiar mesmo o que temos que facer. Pero xa digo, non me atrevo a facer aí moitos pronósticos porque, insisto, seguramente non somos a mellor xeración para imaginar ese futuro. Pero vamos a seguir, a universidade vai a seguir cambiando, a universidade leva 529 anos de trayectoria e vai a estar aí para afrontar os retos novos que lle quedan por diante. Grazas por esta dedicación á universidade. Somos, como acabo de dicir, unha universidade de trayectoria histórica,
pero o valor desa historia que ás veces podemos instintivamente focalizalo nos edificios, nas infraestructuras, dende logo, contar con espazos como este é un privilexio que lles corresponde o que lles toca a moi poucas universidades, pero me parece que o gran patrimonio que temos como universidade histórica precisamente é todo o que recollemos das persoas que traballaron ao longo de toda esta historia pola universidade. Ese é o gran patrimonio que acumulamos e que nos fai ser a universidade que somos. E vós, todos nós, somos protagonistas desa parte que nos tocou de facer a universidade que somos, de facer a que somos ata agora e de seguir traballando para facer a universidade do futuro, porque, aínda queda algo de mili por diante, a pesar de que quizás temos máis detrás do que hai por diante, pero aínda nos queda algo por facer e seguir traballando, e eu animo vos a facelo así. E tampouco quero alongar moito máis isto, porque ademais temos agora a ocasión de poder seguir departindo un cachiño e compartindo un refresco aí no claustro. Na máis que desexarvos precisamente as persoas que hoxe sodes distinguidas con esta insignia, agradecer a dedicación e desexarvos un futuro fantástico na parte que toque, mentras toque traballar, cando toque descansar e xubilarse con ánimo e con xúbilo, disfrutar tamén desa nova etapa da vida. E para todos, é un bo momento para desexar que teñamos unhas boas festas de remate de ano e que nos veña por diante un ano 25 que sexa tamén bo para o persoal, para todos nós, e que sexa tamén un bo ano para a universidade. Parabéns ás agraciadas, ás distinguidas, e moi boas festas e moi bo ano novo para todos. Gaudeamos. Moi ben, levántase a sesión, vamos a organizarnos aí para facer unha foto de familia e logo están todos convidados a compartir un momento no claustro deste palacio.